Palabras de un desconocido. O músico ribeirense lanzou este mes o seu videoálbum, no que se enfronta aos seus propios medos e o seu satanasiño particular. Poden desfrutar dele este sábado a partir das 10 da noite nesta canle. Acompañado da súa banda, composta por Cuervo, Cayetano, Antonio Bermo, Pachi, Rosendo, Pony, Manu Rey, Margarita e Ángela, Maneiro mergullouse neste novo traballo, o terceiro en solitario do músico ribeirense, Un videoálbum álbum que recolle nove cancións e 40 minutos de imaxes, a través das que o músico ribeirense afronta os seus medos e espide a súa alma. Por fin chegou o día de mostrar un traballo que levo un ano e medio facendo entre a, a grabación da música e os vídeos. o disonáutico de, de San Vicente do Grove en un streaming e tocando un par de cancións e es, entrevistándome o propio Satanasiño. E agora bueno, pois chega o momento de señalo a miña cidade e que mellor forma de facelo que con vos, non, que a televisión do Barbanza. E logo pois irá ao meu canal de YouTube, non? O álbum vai a estar no no meu canal de YouTube totalmente gratis para que todo o mundo poida ver. Eu o que quero que a xente conozca a a miña música e en canto teñamos a a sorte de que isto mellore e poidan abrir os auditorios polo menos o 50% empezar a presentarlo xa con, co miña banda, non? O vídeo está dirixido por Dani Antelo e producido por Toso Telecom, coa parte fotográfica de Pili Reñones. Nel Javi Maneiro percorre numerosos rincóns de Ribeira e o Barbanza, pero tamén de Oporto, acompañado do seu satanasiño particular, interpretado por Aurelio Martínez. Home, de verdad que este é o disco máis íntimo e, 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 a, e a vez máis sencillo, non? Eh, eu creo que, a xente hai que chegar e tocar os sentimentos de, de maneira eh, de verdade, non? E, e se é capaz de facelo con, con canción sen acústico, entón iso significa que o traballo está ben feito, non? A mí me parece moi personal e, e a viaxe esta con Satanasinho, aparte, na que mostro a miña cidade e, e, zonas moi bonitas daqui do Barbanza, me parece a mellor maneira de facelo, non? si recordades todos este brán e <laughs> vichedes por aquí por Ribeira un, un tipo con un traje rojo de calaveras e un si de cara azul paseándose por, por Ribeira que sepades que é Satanasiño o protagonista do meu videoálbum que é un dentista de Asturias que leva como 20 anos veraneando aquí e, e vai a topar eso unha viaxe na que os dous nos vamos nos idecar el vem a buscar cando eu estou cantando no, no Ateneo Vallinclán e logo iso me leva pois, pues, a Curota, o parque de aquí arriba o de San Roque, vamos ao, ao chiringuito de, de do Pedra Pateira, eh, vamos bailando pola, pola rúa Peonil de Ribeira, bueno, pois pues, é un, un pouco eso, non ver a, a belleza no cercano, que o eslogan non? Que, que uso eu para, para promocionar este videoclip. O lanzamento oficial do videoálbum realizou o sábado nun acto realizado na sala de concertos El Náutico en San Vicente do Mar, acto con emisión en streaming e redes sociais para chegar ao máximo público evitando as aglomeracións no marco da normativa COVID-19. Os barbanzás te desagora unha nova oportunidade para coñecer este espectacular traballo. A cita será este sábado a noite en Canal Barbanza. Sí, estamos xa ensayando ahora que os cierres perimetrales por fin os abriron e nos podemos ver, eh, estamos xa ensayando para eso, cando teñamos a sorte de que todo mellore pois poder presentarlo aquí no Auditorio de Ribeira, facelo no da Puebla, no de Boiro, no de Noi, en Rianxo, non? e empezar, empezar por aquí, que é onde o debo facer. Moitas gracias. Moitísimas gracias a vos por sempre axudarme a a presentar os meus traballos. O álbum está disponible na plataforma de IPTV de Toso, en exclusiva ata o 29 de marzo.